facer un pequeno análisis da situación do sector lácteo, da situación que están atravesando os produtores e produtoras de leite deste país e, sobre todo, para facer un chamamento á participación na convocatoria de concentración do vindeiro día 11 diante de Lactalis. O primeiro que quero trasladaros é esa situación difícil que atraviesa o sector lácteo. É dicir, neste último ano, desde setembro do ano 20 a setembro do ano 21, a nivel de Estado español, das 12.320 explotacións que había en setembro do 2020, hoxe, acabado, rematado, recén rematado, o mes de setembro do ano 21, quedan 11.603 explotacións. En Galicia seguimos ese ritmo de decrecemento, de pérdidas de explotacións, de pechamento de explotacións, fruto fundamentalmente da situación de caída de precios e subida de costes de produción. Das 6.857 explotacións que había en setembro de 2020, quedan agora en setembro de 2021 apenas 6.476 explotacións. O levamos dicindo e denunciando nestes últimos meses, donde vos trasladábamos a idea que desde a organización, desde Unións Agrarias, estivemos facendo un traballo tanto ca propia Consellería do Medio Rural como a nivel de Ministerio, solicitando a modificación da Lei de Cadea que se está debatindo nestes momentos no Senado, como con toda a distribución deste país para intentar chegar a acordos e conseguir estabilizar os precios. Temos que decir que todas as patas deste sector colaboran en esa situación, de que se podan subir os precios dos produtores, a excepción e nos encontramos o problema fundamental nas industrias lácteas e centrando o tiro fundamentalmente nas dúas que teñen unha maior cota de mercado e que teñen un comportamento moito máis enfrentado para evitar que suceda eso, que son Lactalis, que nos vamos a concentrar, como decía antes, o próximo día 11 e o vindeiro día 16 diante de Larsa. A subida que estamos sufrindo de costes de produción é absolutamente espectacular, non hai precedentes do que está acontecendo, só en piensos en este último ano, a subida de coste de produción en canto ao consumo de pienso en unha explotación de en torno a 350.000 kilos de cuota, é dicir, unha produción de 30.000 kilos ao mes, está en unos 800 euros mes, está gastando xa máis agora que hai fai un ano, é dicir, o coste supón, polo tanto, 2,63 céntimos de euro en litro de leite, costa máis producir o litro de leite neste último ano, é dicir, iso hai que sumarle todas as subidas de costes de produción, a electricidade, os piensos, os combustibles, os fertilizantes, os plásticos, e ante todo isto, e só con a situación que temos onde as industrias, determinadas industrias sobre todo, non aplican o que decía a lei de cadena e, por tanto, aquelo de que ninguén debe cobrar por debaixo de que lle costa producir non se está a aplicar por parte de algúns, sendo conscientes desta subida de costes e que non está tendo repercusión na subida de precios. Lactalis está lanzando unha oferta que é casi irrisoria no sentido de un céntimo, dunha subida de un céntimo despois de que subira en todos os lineais o seu precio de venta ao público e de que Larsa este utilizando torciteramente esa subida de precios que está vendo, pero que non se debe en ningún caso a esa subida de costes de produción e que despois se explicará Óscar. Solo decir que animar e facer un chamamento para que todos os gandeiros e gandeiras e todos aqueles que queiran asistir o próximo día 11 diante de Lactalis a esa concentración que inicia ese conxunto de movilizacións que imos a ter non só a nivel nacional, sino dentro da propia comunidade autónoma do noso país Galicia, obviamente encantados de que participen e de que veñan a ela. Sin máis, paso a palabra ao compañeiro Óscar Esporse, que vai a desgranar un pouco máis a situación do sector. Moi bo días a todos. Bueno, eu creo que a situación a describiu moi ben Félix. É dicir, o incremento de costes de produción é brutal, fundamentalmente o principal coste de produción das nosas explotacións de leite e alimentación incrementouse nun 26% no último ano, é dicir, datos de setembro a setembro,
pero o problema non é o que se incrementara, senón o que se espera. Sabedes que gran parte das empresas de piensos cooperativas que se dedican á elaboración de pienso pois tiñan as compras feitas de moitos meses atrás. Agora encontranse que esas compras finalizaron, son compras normalmente anuales, e hai que comprar para o vindeiro ano, e é onde vai vir o problema, é onde vai vir o incremento máis importante debido a que esas materias primas pois teñen incrementos que van supoñer pois moito máis que este 26%, fálese en torno ao 40% incluso. Por lo tanto, un dos costes fundamentais das nosas explotacións, este incremento, pois nos pode levar por diante no que resta de ano, incluso xa se vai notar máis este incremento. A enerxía, pois máis do mismo, levamos un incremento no entorno do 34%. Plásticos e fertilizantes, este ano é certo que se mantuveron estables con certos incrementos, pero digamos dentro do asumible, pero para o ano que ven se esperan incrementos do entorno do 50%, por tanto estamos a falar que outro dos gastos importantes das nosas explotacións, fundamentalmente tamén os fertilizantes, pois tamén se van disparar, incluso se fala de falta de suministro de algún tipo de fertilizantes, non? E ante todo isto, pois temos o precio do leite, non? O precio do leite que leva estancado, é certo que se incrementou tamén nese período, setembro, un 4%, tanto en Galicia como no resto de España, pero Galicia seguimos a cola de España, e España segue moito a cola da Unión Europea, mentres os precios no resto dos países principais produtores de leite de España, de Europa, se está disparando, é dicir, en precios de países do noso entorno dos 38 céntimos, aquí seguimos no entorno deses 32 céntimos en Galicia ou 33, casi 34 no resto de España. Por lo tanto, a situación require tomar medidas de forma inmediata, non? Mentres, as industrias beneficianse, por un lado, do incremento da manteiga, do leite en polvo. A manteiga no último interanual tamén ten un incremento dun 40%, o cal quere dicir que do precio que nos pagan nos por leite, eles ainda sacan a maiores 9 céntimos e medio por litro de leite debido a esa revalorización da grasa que extraen do noso leite, e fundamentalmente en Galicia, que temos unha leite cunha grasa superior á media do resto de comunidades autónomas, non? Por tanto, ese incremento dun 40% se están beneficiando só as industrias, e dun 30% na leite en polvo tamén na mesma medida, non? Tamén se están beneficiando do que xa comentaba antes Félix, tamén está habendo unha recuperación do precio nos lineales, algo que era fundamental, que sempre levamos denunciando desde Unións Agrarias, de que é necesario a revalorización do leite nas cadeas de distribución, fundamentalmente das marcas blancas, marcas de distribución. Non podemos deixar que se utilice o leite como reclamo. A tendencia dende setembro foi ese incremento deses 3 céntimos nos precios máis baixos, tendencia que esperemos, estamos seguros que vai continuar, e que é necesaria para que haxa unha posible revalorización ao longo da cadea. Pero para que esta se dea, o que non pode pasar é o que pasou con este incremento inicial de 3 céntimos, é dicir, que industrias como Lactalis ou Larsa se queden con elas. Ou hubo algunhas industrias que sí, como Naturleite ou algunha outra, que sí lle pagaron aos produtores ese incremento nos lineales, que lle transmiteu a distribución, pero outras como Lactalis e Larsa, e claro, Lactalis e Larsa supoñen unha porcentaxe. Lactalis ten en torno a 1.200 produtores en Galicia e Larsa no entorno a 2.000, por lo tanto estamos falando dun volumen moi importante tanto en gandeiros como en produción, e que supoñen un atranco para que outras industrias fagan eses mesmos movimentos que requiren de forma inmediata o sector. E por eso planteamos concentracións diante destas dúas plantas, iniciando o próximo día 11 en Vilalba, diante de Lactalis, ás 11:30, e unha vez que convocamos esta primeira concentración, o que nos encontramos é que Lactalis intenta extorsionar aos seus gandeiros, obligándolles a firmar unha que les chaman mellora de precio cunha suba de 1 céntimo. Unha suba de pouco máis de 1 céntimo, que pasa? Que lle obligan a asinala ou intentan lle obligar a asinala, e isto levaría a que os contratos pasaran a vencer para febreiro-abril do 2023. Por lo tanto, se Lactalis pretende que con 1 céntimo
compensemos toda a suba que estamos tendo de costes de produción e por encima un contrato ata 2023, pois asinar isto é asinar a sentencia de morte das nosas explotacións. Por lo tanto, lle pedimos evidentemente a todos os gandeiros que non o sinan, eu creo que así o están facendo, que non o están asinando a gran maioría, pero nos consta que está habendo presións importantes para que antes do próximo día 11 haxa un número importante de gandeiros que o teñan asinado. Isto non é asumible, non o vamos a permitir e vamos a presionar o que faga falta para que estas dúas industrias, tanto Lactalis como Peñasanta Larsa, pois suban de forma inmediata o precio do leite, porque, como digo, a situación así o require, non vamos a parar hasta que o consigamos.